I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Y ya estamos de regreso para esta segunda parte aquí en Ser Deportivos y ahora vamos a hablar de ese partido que se llevó a cabo el día domingo entre Arenas de Guecho y el Arenteiro. A ver qué nos cuentan nuestros compañeros, cómo estuvo el partido, qué emociones vivimos. Yo ahí se los dejo. Bueno, Guerra, vouche facer unha pregunta. Foi bonito? Mentras durou, claro. Non. Sí, bueno, as matemáticas din que ainda tal, pero bueno, creo que eu voto de menos a unha persona que Jorge. Bueno, eso Jorge Cuesta. falaremos máis adiante. No, Agora voto vamos de falar do menos partido, porque Bueno, pode ter que ver con que... claro, Dixe que desenrole, fútbol, hai un entrenador no ahora mismo con todos os meus respetos, pois no cal, pois pudo xogar un mundial, pudo xogar en primeira división, pero a verdad que non ten reacción ninguna ante os problemas que a veces o equipo ten no campo de fútbol. Leva, creo que, cantos partidos? Pois digo ahora mismo, vamos 4, a ver. pode ser. 18 puntos de 6 partidos. 6 partidos, No, leva 5. No, 5. Cinco partidos. Sí, 5 partidos, 15 puntos en xogo. Leva 2 puntos. 2 puntos de 15. Eso. no Son cal, números. pois o equipo pois vai a menos. É dicir, non lle vexo a min que vai unha rede de prensa que o equipo compite, non, o equipo non compite, o equipo está no campo, pero non hai un esquema de xogo, non hai reacción cando o equipo ten un problema. Hai un montón de cousas que lle faltan ao equipo que cando estaba o señor Jorge Cuesta, pois o equipo eso non lle faltaba. Entonces, Eu queria che facer unha pregunta, Guerra, porque me parece bastante interesante o que estás comentando, ademais sobre Hai que apagar os teléfonos ou vir á radio, hai que baixar o volumen. Sobre o tema do míster, eu a verdade que outro día xa me quedei bastante sorprendido polo 11, vin aí lesión no banco, quere xogar contra os centrais, bueno, sigues insistindo en la Sure por ese lado esquerdo, outro día metes a Molla, que, bueno, un xogador que a min a verdade que me deixa moitas dúbidas, pero nese minuto 24 ou 25, cando se lesiona Luca Lor, que creo que é moi clave, me parece a min, ou polo menos como entendo o fútbol, tas de entrada a Eliseo, que é outro central que tes no banco, que supoño que estaba operativo e non tiña ningún problema, simplemente foi unha decisión táctica. Nese momento, creo que, non sei, permíteme que, non sei, como decilo, crees que é unha boa idea haber mantido o esquema e non cambiar nese momento cando perdes o mellor o teu mellor defensa central? non sei como iba a ir o partido, pero foi unha decisión non acertada, errónea. É dicir, unha vez que se lesionou un central, reforzo o medio campo. Claro. Que o equipo necesitaba medio campo, é dicir, non fai falta meter outro central. Entonces tú deixas dos centrales, dos laterales e reforzas o medio campo con un 0 e acabouse. Desde o meu punto de vista, No, pero non íbamos un 0, No, íbamos 0. Bueno, pero é igual, pero así é todo, estabanlle comendo medio campo. É dicir, eu dime conta que estaba xogando, que é un moi bo xogador técnicamente, Chuca, porque lle vin tocar o balón, creo que no minuto 12 ou 14, que dixe, ostras, está xogando. É dicir, que o equipo non tiña medio campo. O equipo rival tampouco nos metía en peligro, cando roubaba aquele balón e facía suprida no medio campo. O sea que neste partido realmente sobraba para min, desde o meu punto de vista táctico, faltaba sobraba un central, o sea, que había que reforzar máis o medio. Que a min, o sea, o que pensei que iba a facer, xusto cando vexo que Lor ten un problema, vexo que vai entrar Eliseo, digo, bueno, pois, que fará? Meter a Eliseo atrás na zaga, deixará a Eliseo e a Sure de centrales, e o mellor adianta a Molla, porque outro día xogamos sin ese pivote, porque Braisval estaba no banco, entrou nesa segunda metade, e a verdade que me quedei sorprendido, porque ao final faz un troco, gastas unha ventana, e como non moves nada, o equipo non está ben, é dicir, máis do mesmo. Non, é que non moveu nada. El fixo cambio home por home. Despois xa tácticamente o estaba arriba e non se modificou nada. Molla xogou seguindo do central, Lasur xogou do central izquierdo, con Moreno máis. O que está dicindo Guerra, o equipo no centro do campo pois non existiu. Non se viu que se modificara nada. Eu preguntei na roda de prensa, dixenlle que eu, para min, que eu podo estar equivocado, que non son pero
no minuto este equipo, fixe pregunta que no minuto 65-70 este equipo vense abaixo, que non, é que se ve que ele non ten reacción, non, ves que os cambios tardan moito, non? Sí, de feito, estou aquí tiña o ficha do partido, e acórdome de estar vendo o partido, todos pedíamos cambios, todos estábamos vendo que o equipo xusto despois dun 0 que chega tras ese balón parado, pois que pouco a pouco estaba baixando as súas prestacións, tampouco que estuvera sufrindo, porque a verdade que o Arenas tampouco estaba inquedando de maneira moi clara a portería de Diego, pero estabas vendo como territorialmente estabas perdendo todo o campo, non? Metenche un nese córner, outro máis, outro balón parado, outro balón posto no área, outro centro, lateral, e che empatan uns, no minuto 75 faz ese doble troco, xa un pouco Desesperada. Exactamente, desesperada. Entonces, bueno, pois creo que non sei, a min a verdade que outro día deixoume moi frío o partido, no sentido de que, bueno, tampouco é que agarrara unha cousa de tolos, pero vamos, xa dende a dirección do banco non me gustou nada. No verde tampouco me gustou nada, hai actitudes que tampouco me gustan, que poido entender máis ou menos. En definitiva, pois isto está así, desta maneira, pero... Sí, que era xa, como quen dicimos, que era un dos últimos cartuchos, sí, era a última bala. Era a última bala, a cousa que se ganar iba a estar moi complicada, e ainda ahora tamén, sí, hai puntos, pero o equipo hai que ser realistas, hai que ser... non vamos agora a vender ya moto a nadie, o equipo pois está máis en segunda federación que hai que é duro dicilo, pero hai que non llevamos aquí contar ahora milongas a nadie. Eu creo que isto empezou mal, despois xa analizaremos, despois xa máis tarde analizaremos, isto empezou mal, o equipo non lle ves, que dicía Guerra, pois Jorge Cuesta non lle vis unha reacción con este adestrador, non lle viches, eu non lle vin nada, é que non lle vin nada, porque que vendernos que era un gran motivador, que non vou dicir que non motivara aos xogadores, pero non lle ves un equipo que... É que outro día, non sei se estás de acordo comigo, Guerra, a min dá unha sensación de que o Arenas viña aquí ca teima de sacar un empate, eles sacaron un empate, creo que iban moi contentos de aquí. Que pasa? Póñese por diante o Arenteiro, eles van un pouquiño arriba, consiguen ese gol do empate, e creo que sen moita necesidade e sen moito tesón... Nunha pregunta que lle fixeron ao míster do Arenas de Guecho, dixeron, sabías que este equipo máis ou menos que, bueno, tiña moi ben estudiado o Arenteiro, porque fixeron cando aí marcou o gol, se preguntaronlle así máis ou menos que se sabía que sobre o minuto 60, 65 que este equipo viña máis, e dixo que sí, que xa sabía que este equipo sobre 65, 70 que este equipo que se viña abaixo. Fixeronlle esa pregunta, é que o que digo, empatan o partido e dá unha sensación de que o Arenas ainda sen tampouco gran cousa buscou un pouquiño máis a victoria e topounas en moito esforzo, e foi a sensación que me deu. Para min é o equipo máis fluxo que pasou por Espiñedo. Bueno, o Osasuna tamén cando veu por aquí tamén non... Sí, Unionistas tampouco, pero bueno. Unionistas tamén daquela. O que está comentando moi ben Milito, futbolísticamente, o Osasuna creou nos máis ocasións que este equipo. Sí, iso te roza. É dicir, e despois xa claro, Juanfra e o seu axudante ou quen sea, pois teñen que mirar o tema do balón parado. Pero este equipo este equipo pero vai a máis, pero hai unha cousa non é unha sangría, é unha auténtica sangría. Pero acordaredes vos que xa ao principio xa con Jesús Arribas, este equipo sufría moito nos valores en córner, faltas laterales, sufría moito. E con Jorge Cuesta tamén tuvo problemas. Con todos, é un mal endémico, pero quero dicir, cóstame moito, sorpréndeme moito que sendo coñecedor desa problemática no córner, que é unha cousa que creo que incluso se plantexa en infantiles e cadetes, de poñer un home ao primeiro pau. Claro. É que se tú eres endeble e sabes que o millor che van gañar a partida, bueno, pois pon un home no primeiro pau. Se o outro día chegas poñendo un home no primeiro pau, ese primeiro gol non entraba. Acordaste cando estuvemos en Barreiros? En Vigo tamén, o mismo. Falademos do segundo gol, quen cerraba? Sí, o segundo gol xa... Onde estaban os centrales? Quen cerraba no medio campo? Sí, o segundo gol xa é outra tamén. Pero iso é que eso non se entrena. Eu non sei que entrenamiento se fai, pero é que agora o equipo véselle carencias tácticas, pero moi graves. Moi graves. Que iso penalízate moito. Outro día se o equipo estuvera un pouco ben tácticamente, mentalmente,
xa non me meto no físico, pero se está ben tácticamente e mentalmente, o equipo gana o partido cando se pon un 0, porque se pon o partido a Bueno, tamén favor. tuvemos aquela ocasión de Bastida, aquilo Sí, que Pero tamén... é igual, Xa, pero xa, eso xa. pasa, pero é que non hubo, volvo a repetir, non hubo reacción por parte da dirección técnica, do cuerpo técnico, para que o equipo aguantara un 0, e que hai cousas que, oye, que podes facer de que ganas un 0, que te presionan un pouco, estudiar ou seguir o rival, bueno, pois hai que meter aquí unha persona, non? Joder, ver cousas como está falando o Milita, como falas tú, pero que non lle Sí, vexo que reacción. eu vexo que hai cosas que tácticamente o partido que non ganou aquí bueno, que nos empatou o Real Madrid Castilla, Sí, que nos sí, empatou. Eu creo que foi que un partido que con outro adestrador, con alguén que tal, ese partido cando se marca no minuto 86 acabou o partido. Sí. Empezas con hai que ter un poquiño de pillería, Sí, outro comentáramoslo, fútbol. ademais, Hai que que facer estaban outro fútbol, que incidindo lle moito. chamo eu, fútbol, bueno, o fútbol como é que iramos chamar. No, hai un exemplo moi fresco que foi alá en Salamanca, Cuarenteiro se puxo, creo que 2-1, Sí. o porteiro da Unión foi ao aire, Sí, tirouse. quedou ao suelo E tirouse. Parou. Parou o empuxón que tiña un porrón Sí, que, sí, sí, sei o sí, que, sí. que fai que ese non é ningún delito, ese é xogar cas túas armas futbolísticas. Que non se transmite, pero bueno, a mí o que me preocupa ahora mismo é o tema de a balón parado, que iso É unha sangría, non hai outra que decir que todos os goles veñen así, ou a meirande parte deles non hai solidez, non sei que é o problema, porque ademais tes centrais que son altos, expeditivos, Sí, que como son altos, Luca. que son centrales corpulentos, que non son centrales entonces é o que me sorprende todavía máis, non sei, a verdade que... Sí, o que di Guerra, non sei se tácticamente se traballa nos adestramentos, eu digo a verdade que está non fun poucas veces por ali, desde ali arriba había os entrenamentos e parecía que eran os entrenamentos con intensidade, pero bueno, que non estou Sí, claro, non estás todo o que dura o adestramento. Unha cousa é velo dende fora e outra cousa non estar dentro. aí metido. Pero bueno, este equipo, pois, é difícil, agora, claro, o equipo está onde está, e para min, o que dixo Guerra, o cambio de Jorge Cuesta, eu creo que non beneficiou nada, creo que non, Evidentemente que eu non. creo que non, sería unha decisión da directiva para intentar darlle un impulso, pero eu creo que ese impulso e o que quixeron facer creo que non foi o acertado. Oficialmente era un cambio de dinámica como unha última oportunidade para poder salvar isto. Cambio de dinámica, cambio de mentalidade, chámalle como queiras. Non creo que fora un cambio tan dicindo como que no, vamos a votar a Jorge porque non é bo adestador e vamos a traer a Juanfran porque é millor, non. Creo que foi un cambio no tema desesperado xa de non saber que facer e de buscar a opción cómoda e sinxela e que bueno, tamén contamos por que podía haber sido. Entonces, bueno, a verdade é que é unha cousa que bueno, eu a verdade é que xa non lle vexo remedio, xa é que o máis preocupante de todo do equipo, a mí o que máis me preocupa é que dá a sensación outro día, sobre todo nos últimos minutos, que hai un xogador que é o único que ten a alma, e sobre todo neses últimos minutos, ou bueno, dous, se mo permitides, Ferreiro e Mingo. É dicir, sobre todo Ferreiro, pero bueno, Mingo evidentemente que se deixa sempre... E Jordan tamén, ou para min Jordan. Bueno, pero Jordan xa non estaba no campo nese momento. Sí, pero Jordan tamén deixou... Vale, pero me refiero no final, que hubo un par de detalles que me fixei en Ferreiro, e a verdade é que disto hasta, que un xogador que ven co cu pelao, que ven de liga profesional, que ven de pasar por X e mil sitios, e que teña que ser el a uns rapaces, a maioría novos, que nes teñan que tirar deles para poder sacar isto adiante, a verdade é que non é que sexa triste, porque en certo modo ten que ser o capitán xeral do vestuario e no verde, pero que teña que un xogador dese calibre ser o único que está ali que parece que lle doe o asunto, é moi triste. Sí, no, é que a plantilla vese que xogadores que non sei se, por decir, que se borraron ou non sei. É máis, digo, de feito miraba hacia a grada e vi algún xogador que non estaba outro día no verde, e parecía que lle fastidiaba máis a ese xogador que o propio xogador que estaba no campo. Sí, entonces, ora Mingo, supoño, non sei se saliu a sanción ainda. No, salirá durante o día de hoxe, seguramente, mércores. Hoxe mércores seguro que... Non sei, pero hasta na redacción da ata, hasta o árbitro foi benévolo, que eu vin a outra, me conto que lle caigan dous partidos. A min pareceme unha sandez, é dicir, isto é
na primeira parte xa lle sacan unha amarela dunha falta clarísima que lle comentan a él, non sei se saca o codo, non o saca, pero xa na segunda parte unha acción a balón parado a favor do Arenteiro que pita él, que vale, que despois lle saca a segunda amarela porque interpreta que hai un codazo que non sei que, bota. Eu desde arriba, onde estaba eu, dá a impresión que soltou o codo. Eu desde arriba dá a impresión. Sí, pero Despois Mingo é moito de cando está por diante do balón sempre se non sei, como que o se Guerra que estaba como por que ali, saca os había brazos. jugada. No, dalle un Seguro codazo, que lle dá, pero, seguro que lle dá, pero non é un codazo Con exacto, é un exacto. codazo que ele salta e é a costumbre de abrir os codos, non é un para codazo protexerse, aposta, o claro. típico exactamente. Aí se o línea non levanta o couso acabou. No, eu penso que a xogada é pita falta ao árbitro a favor do Club Deportivo Arenteiro e despois, evidentemente, pide o VAR o Arenas de Guecho para reclamar unha vermella directa para que non porque xa estaba expulsado, eles dalles igual que tipo de expulsión sexa, pediron o VAR precisamente para que esa falta non se votase. Sí, para que non se pitaran votase. falta a favor do revisaron do Arenas, cambiou o árbitro exacto. a A mí expulsión. me pareceu moi lamentable, pero bueno, evidentemente non vamos Bueno, agora a queixarnos dos árbitros Sí, co que temos aquí. Co que temos aquí xa creo que non Pero- estamos aí abaixo. Home, pero non son estamos moi malos. Sí, non, os árbitros son moi malos. Eu o tema do VAR, eu xo critiquei, xo dixen a principio de temporada que o do VAR isto que para mí non me gustaba nada. Nesta categoría é non vou dicir dixo outro día moi claro o adestrador, que foi moi clariño, o adestrador de Gacho, que non lle gustaba este VAR, que isto que non era as imágenes non valían, en vez de axudar aos árbitros non nos axudaban, ainda perjudicaba, porque non tes unhas imágenes que podas quitarte de dudas, porque en algunhas xugadas é que non. E despois é moi difícil, eu non vin, non recordo que un árbitro cambiara unha decisión. Sí, bueno, Non alguna vin. vez. E hai algunhas decisións Pero poucas. que son clamorosas. Porque o outro día creo que foi no partido, non sei se foi a Pontevedra, creo que foi, bueno, tamén algo de escándalo. O do VAR eu xa dixen, do primeiro día da temporada que era que para mí non... Bueno, son pero probas a este piloto, nivel lle- a son probas nivel- piloto, bueno. son probas piloto da UEFA Sí, pero, que bueno, sí, que pero tocou bueno. aquí e tocou. Bueno, vamos falando xa do próximo partido, que vamos o domingo a Baracaldo. Sí, vamos o domingo a Baracaldo ás 4 da tarde. a un campo fastidiadísimo, moi fastidiado, moi complicado. moi complicado. Que xa aí xa podemos decir que si No, matemáticamente aínda non vai ser, pero no, matemáticamente si non ganas No, evidentemente si non. se non Pero gana, bueno, quero decir xa, que xa xa, a cousa estás xa moi está. Deberías quedan 7 xornadas, deberías 21 puntos. deberías de gañar os 7 de partidos. 21 puntos temos con Ou 6, como mínimo 6. Sí, pero con un 6 son 18 máis 26 44, non A dan verdad Por eso que- digo, como mínimo, Admiro a vosa ilusión. No, estamos dando os números, nada máis, Eu xa eu dixen digo fai che varias claro, jornadas que é dicir, se te queres salvar tes que gañar os 6 ou 7 partidos. Pa ganar Pero tienes- non digo que sexa optimista con él, No. ni moito menos. Non vendo máis vendo o equipo, non lle ves que poda este equipo ganou 6 partidos, ou 6 partidos en toda a tempada, Sí, claro. ganar ahora nos últimos 7. No. 6 Eu, Aparte que vas- pido perdón por o comentario se lle molesta a alguén, pero teñen que pensar xa na próxima temporada na segunda ref. na segunda ref e acabar esta a mellor posible, Sí, intentando ganar un partido. E ojalá que me equivoque, porque se me equivoco é que o Arenteiro fixo ben e se salvou, pero eu teño que ser sincero e honrado comigo mírome con todos os socios e espectadores que o Bueno, Arenteiro ahora mismo vamos non deixar, está, vamos non falar un está. pouquiño do Barcal, depois xa na segunda parte xa falaremos de outras novas outras cosas que están pasando hoxe onte aquí por Carballiño. Bueno, pois o Baracaldo, pois a min é un equipo dos que máis me gustan da categoría con moita diferenza. E me gusta moito porque me parece que teñen o mellor adestador da categoría, como é Imanol de la Sota, me parece un adestador como a copa dun pino. É un adestador que, bueno, xa vichen o Baracaldo máis veces aquí en Espiñedo ou fora, un adestador que sempre vai pa diante co equipo, non ten os mellores xogadores, pero sempre vai en busca desa victoria, un xogo moi intenso, sobre todo na casa, cheganche por ambas bandas, cargan moitísimo área, defensivamente son super intensos, me parece un equipo que O rival é adecuado para a semana, non? No, evidentemente que non. Pero me parece Ahora mismo no. Paréceme xusto ese típico equipo vasco antigua segunda B que non che apetecía nada xogar nunca contra eles. E aí os están ahora mismo cuartos clasificados en zona de playoff, que para min ten un mérito espectacular. De feito, aquí na ida yo deixei ben claro en rola de prensa que me parecía e felicitei a Imanol polo traballo que estaba a facer.
bueno, pois teñen xogadores que evidentemente coñecemos aquí na categoría, como o Suidobro, os Baliño, que veu o ano pasado para sustituir a Marwan Sanadi, ora foiselles tamén San Bartolomé, que o habían fichado do Irún, o Estelta Fortuna, que fixo unha primeira volta sensacional, metendo 7 goles, firmou polo Albacete, en Hypermotion, sustituíron moi ben a este xogador. É un equipo que todo o mundo anota goles, é dicir, que todo o mundo participa, marca 2, 3, 4, 5 goles. De feito, teño por aquí anotado, o seu maior goleador a día de hoxe é o Huidobro no medio do campo con 6 goles, para que vos fagades unha idea do tipo de equipo que este Baracaldo. É un equipo que na casa é un equipo intratable, que é un equipo que te arrolla, é un equipo que fai 15 días pois pasoulle por riba o Castela, e bueno, pois a min a verdade que me parece o peor escenario ahora mismo para visitar, aínda que veñen dunha derrota en pasaron o fin de semana, pero creo que eso non lles vai a pesar, e creo que vai ser un partido super complicado, dos máis complicados que quedan daqui a final de tempada. Sí, bueno, o que está claro é que non é a plaza idónea para marchar a semana que ven a Baracaldo. Bueno, imos dar un pouquiño a publicidade, imos falar dunhas novas que están sucedendo estes días aquí por Carballiño. Worry about a thing.